Non pode ser que teñamos unha ruta de terror e non a coñezamos. Non pode ser que entre o 3 de setembro e o 26 de setembro de 1936 asasinaran 24 persoas entre a pasaxe e a ponte dos ríos e ninguén os saiba. Somos responsables desta ignorancia. É obrigado a coñecer o territorio onde habitamos durante dúcias de anos. 24 mortos, 24. Que pasou? Quen eran? De onde viñan? Que fixeran? Que nos matou? Por qué? Por que Edelmiro García Suárez de Lavadores, outra vez de Lavadores, 50 anos, 9 fillos, tumbado, morto na Jandra en Vincios o 14 de setembro do 36? Hemorragia interna de toras e craneal por herida, de arma de fuego corta. E o 6 de outubro, tamén do 36, unha sementeira de 6 cadáveres de homes, 5 de Vigo e un do Viso en Irán. Ali estaba Emilio Comesaña Sobreira de Alcabre, 49 anos, 7 fillos, carpinteiro, na fonte de Vichicans en Vincios. A ruta continúa con dúas variantes, Vincios, Chaín, Borjadans, Mitieiros, Couso, por arriba, ou Vincios, Chaín, Gondomar, Couso. Na baixada de Tebra, 11 homes en 3 noites de setembro. De verdade que non temos curiosidade histórica, política, curiosidade psicolóxica, psiquiátrica. A resposta ten un nome e podería ter outros. A resposta é memoria histórica. Podo vos asegurar que non é sinónimo de remexer, pero sí de delourar. Non é sinónimo de retesía persoal, pero sí de dignidade. Trocamos a violencia e o odio pola intelixencia e a xustiza, a propaganda falsa, interesada polo coñecemento e recoñecemento objetivo da verdade, a manipulación histórica pola realidade. É un labor necesario no século XXI, xa ben avanzado. É un labor o que temos que contribuir dende a familia, a escola, institucións e asociacións. Coñecer o territorio e as súas circunstancias. Por todo isto e por máis estamos hoxe aquí. A beira de medio río Miñor, o que baixa xusto pola Jandra, pola pasaxe, por Vichicans, polo Pélagos Negro, polo Pego Negro. Estamos nesta aula de cultura que tenta tender pontes de rosas para a presentación de non des ou non deas a esquecemento. Sería grave cair nel no erro do esquecemento, cair na continua homoxenización histórica e cultural do mundo. Ana non lle faltan a moitos. Ollade o subtítulo: Relatos do xenocidio fascista en Galicia, da resistencia e da solidariedade. Tense discutido moito sobre a aplicación deste termo, xenocidio e represión franquista no noso país. Xenocidio defínese como a desaparición, morte, exterminio de grupos de persoas pola súa religión, pola cor da pel, polo seu pensamento político, etc. Cando o general Mola, alá no 25 de maio do 36, enumerou a instrucción reservada número 1 na súa base quinta di: producido, o sea, a organización toda, producido el movimiento y declarado en estado de guerra, se procederá a e despois di: se tendrá en cuenta que la acción ha de ser en extremo violenta para reducir lo antes posible al enemigo, que es fuerte y bien organizado. Esos somos nosotros. Y desde luego serán encarcelados todos los directivos de los partidos políticos, sociedades o sindicatos no afectos al movimiento, aplicándose de castigos ejemplares. Aquí fue un pouco a mano final de este tipo de textos, de libros, de literatura é moi necesaria. E que nos vai quedar fora da historia oficial, da historia política, bélica, estatística. Imos beber das testemunhas persoa a persoa, familia a familia, para poder completar unha visión máis fidedigna, máis precisa, coa lente de aumento posta na unidade de acción, na unidade de estudo que é a persoa. Temos que saber que Manuela, a filla do Lijó da Volta dos 9,
abriu a porta a Juan Arrocha, levaron o pai da casa e nunca máis mirou o seu pai. O que si vía todos os días era a Juan pasando en bicicleta para visitar a súa noiva Ensira en Samarís. Manuela xa non está para contalo. Temos que saber que os asasinos da volta dos 9 cargaron 9 homes no gimnasio de María Verdiales de Vigo, no frontón, baixáronos nun escenario cun decorado natural impresionante, reventando a bombardeira, ouveando as ondas do mar nos lobos da Guión, en Silleiro, traballando os mariñeiros de Bayona Panxón no seu mar, mariñeiros que sentiron 9 tiros 2 veces, hemorragia torácica no corazón e hemorragia encefálica na cabeza. E a Silvino, que pasaba por ali co seu carro da burra cara a olla para vender peixe, mandaronlle axudar a cargar aqueles porcos. Aqueles porcos, estes sí, entraron coa camioneta do Sal polos campos do Aral en Bayona cara ao cemiterio, cantando en riba dos cadáveres dos 9 o cantar do entruido, o cantar do enterro da Sardiña de Bayona. Ella murió sin colear, ya la llevan a enterrar. En miles de historias máis que se contan aquí, que se contarán e que é necesario contar e escoitar, que amosan a escala toda do ser humano desde as altas cotas de grandeza, de resistencia, de solidaridade, os máis baixos instintos no nome de Deus.